Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos, benvidas de novo ao Baleiro Perfecto, este espazo singular que abre as súas portas de novo para acollernos de algún xeito, pois manternos vivos tamén, non? No espazo-tempo. Temos a equipa de sempre aquí xa presente, eu sei, non me vou liar moito, vou directamente ao gran, que porque temos un programa que estimamos longo, así que imos, con mellor logo non, nunca se sabe, pero parece que sí, así que imos aló. Como sempre, no rincón vermello, con un peso, a vería que non sabría, son moi malo estimando pesos, así que non me vou arriscar, non vou facer a presentación tipo boxeo, vou volver a presentación tipo doutores. Non o sei, non o sei, Alba, non o sei. Non podo dicirlo porque non o sei, o sea, calcularía fatal seguro. Así que imos decir que eres, para seguir faltando respeto, imos decir que eres a doutora máis bella deste local, quedamos con iso. Alba Rozas, compañeira, que tal? Que tal, como andamos? Ben. Aquí en Lalín. Estás en Lalín? Estás na capital galega. Na capital galega. Moi ben, moi ben. Gústame saber que temos aí como un centro xeográfico perfecto, non? Este debate sempre podo introducir cada vez que falemos de Lalín. Temos na outra capital galega, unha delas, temos a Mr. Rodicio, a Guillermo Rodicio, compañeiro. Este non é doutor, pero podría serlo, eu creo. Por falta de tempo. Por falta de, efectivamente. Son Guillermo, fillo de José, e nos albores da tempestade acudo ante vos. Teremos que mirar a... Como era? Mirar... Albiscar a Alba, non? Cara ao leste, non? Coruña xa está moi oeste, joder. Estás a ver. Temos tamén a Mr. Pablo Pesado, o doutor máis novo deste local, en todos os sentidos que se pode aplicar, creo, o tramo novo, así que benvido, compañeiro. Ben, xa pensaba que non ias dicir o do doutor máis novo. Ademais que hoxe todo aniversario, así que son un pouco menos novo que onte, está ben. É certo que estamos aquí nun momento singular, imposible de saber para os nosos ouvintes, o sea, en realidad estás como unha ilusión temporal de que sempre vai ser o teu aniversario. Cousa que de alguma maneira estou atrapado aquí. Exactamente. É o meu retrato de Dorian Gray este podcast. Para a posteridade. E temos tamén, como non, por de último, non menos importante, a Darío MJ, Darío NJ, non son mister. Hola, que tal? Eu vou facer unha sinvergüencería e vou felicitarlle a Pablo o seu cumpleanos. Moi ben. Pero, nada, ben, sí, aquí andamos, o sea, esta semana teletraballo, así que non hai queixo. Aquí empata en pixama, como debe ser. Hostia, e co Crockpot funcionando aí todos os días, dando... Pois... Facendo menxur. Non, a verdade é que non, pero debería. Non? Joder. Non, bueno. E aparte, tive unha discusión ca miña caseira, porque chegoulle unha... O sea, a parecer, gastei bastante electricidade este mes. Pero bueno. E ti dicendo, podría ser unha resposta. Pois sí. Ben, pois temos que continuar para bingo. Hoxe temos un programa por diante, como sempre, ben interesante. Vamos botarnos aquí algunhas flores. Como sempre, vai unha cita para verse isto se adiviña de que vai e logo continuamos. Sabes quen son? Taramis. A raíña Taramis. Non é a miña raíña. Tes unha raíña. Pero ti és cimerio. Os cimerios non tedes gobernantes. Sodes bárbaros, vivides libres no mundo. Non lle debes lealdade a ninguén. Ou non é así? Así é, sempre será. Que queres? Tesme que axudar. Non. Non. Descoñece lo que estou disposta a darche se me axudas. Non tes nada que eu desexe. Estaba rezando, Conan.
Que era o que pedías? Pois sí, efectivamente, imos falar de heroes, ou máis concretamente, bueno, de heroes, heroínas, e máis concretamente de o camiño da heroína, non? Metí unha eña aí un pouco rara, o camiño da heroína. É que, sabes o problema que teño coa palabra heroína? Que sempre penso fatal. Cando, o sea, aquí o sinónimo traicioname completamente. Non termo máis. Non sei se vos pasa a vos, non sei se hai ou simplemente son un pouco... Non nos pasa. Xa Non sabía somos eu. capaces de pensar en heroínas. Gracias. Xa sabía eu que tiña ese punto. Ese camino da heroína é máis de en barco, drogadicto. é distinto. Xa sabía eu que tiña ese problema de adicción. Total, camiño do heroe, o mítico o monomito, non? Tamén chamado, que hoxe imos estudar aquí, pero antes diso creo que compre pois falar de algunha experiencia persoal, non? Para darlle un pouco de ambiente. Así que, como sempre, Alba, contanos a túa primeira vez cun heroe, cunha heroína. Pero se non é a primeira vez, é a segunda, xa sabes, aquí, ou a máis bonita, a que queiras. A ver, eu creo que das primeiras veces que eu me din conta de estou diante dunha heroína ou estou diante dunha heroína foi con Xena, a princesa guerreira. Que a min aínda me pillou na tenra infancia, entón gustábame moito a serie de Xena. Porque máis eso, eran ela a protagonista, despois iba coa amiga, tiñan un terceiro en discordia que tamén as acompañaba, e gustábame moito esa serie en xeral, gustábame moito. Os discos que se lanzaban a mellor arma, Sí, a min gustábame moito. A min me gustábame moito. Eu creo que esa é unha das primeiras veces, porque además eu vin Xena, non vin Hércules, entón, pois... Había un capítulo de crossover, Había un capítulo no que Hércules aparecía en Xena. Sí, eu ese capítulo vino, pero Hércules non a vin. O do crossover sí que o vin. E non sei, penso que... Non sei, a min gustoume. Teño moi bo recordo desa serie, penso que é unha destas veces que dis estou diante dunha heroína e non pode ser outra cousa que non sexa unha heroína. As primeiras relacións lésbicas, ademais de mainstream tamén, Pero non era ela, non era compañeira, ou era ela? Eran lesbianas as dúas. Pero é canon, sí, eu pensaba que non era canon. O sea, que era Eu evidente, creo- pero... Eu creo que non, eu creo que elas sempre tiveron esa relación de amizade, non sei se daba pé para algo máis, Eran moi buenas amigas. pero A sí ver, que se gustaban era evidente. Tiveron fillos e parellas Vale, con vale. outros homes. Sí. Además, perdón, falando de Xena, hubo como un dos primeiros crossover que eu recordo tamén da historia, que foi cando se mesturou coa serie esta de Hércules. E foi como algo brutal no seu momento, en plan de... Sabedes a serie, non? De Hércules. Sí, estábamos comentando cando te muteaches. Vale. Me cago na net. Joder, por que non me muteé, isto foi por agua, creo. Me cago na net. Creo. O sea, claro, sí. Bueno, pues nada, Hércules e Xena. Hai un meme de Hércules, por certo, o de Disappointed gritando, que é un dos mellores momentos que vin na historia das series e do cinema. Cal, como? Hai un momento, a ver, isto é explicar un meme moi merdento, pero bueno, hai un momento que o actor, hai unha escena, el non sei que de que se queixa, non, algo está mal, e o guión poñía Disappointed, que tiña que berrar, pero tiña que facer un berro desacougado, non era que el berrase Disappointed, pois o tipo berrou Disappointed e quedou así grabado. Emitírono, en plan, sabes, é canon ese Disappointed, no tío, tenías que berrar só era esa movida. Wait a minute. This isn't my world. Disappointed! Joder, non sei, pareceme super simpático. Nada, seguimos para bingo. Rodicio, xa que estás aí, contame ti a tua Espera que me primeira. recupero esto. Sabes, es que é duro. Podes buscar, está en YouTube, se alguén ten gana de velo, buscades Disappointed Hércules e xa vos sai en YouTube, o sea. Ai, pues me preguntas pola miña primeira experiencia con heroes. Pensaba igual en comentar Pokémon, pero a verdade é que se penso na primeira vez que eu vin un heroe, teño que falar da vez que cando loitei na Primeira Guerra Mundial, levábamos unhas semanas metidos nas trincheiras das Ardenas e
e parecía que non había saída para aquel inferno. E pensades quizáis que vou falar de algún dos meus compañeiros que se lanzaron en ataque contra as trincheiras alemás, mas en realidade cando penso no heroísmo, penso nunha noite de febreiro en que o meu amigo Pierre estábamos a punto de lanzarnos contra o inimigo e abriulle a máscara de gas ao que era o recluta máis novo da compañía para evitar que se lanzase. Pierre morreu esa noite, pero eu recordarei sempre como un heroe. Que bonito. Pois, se penso en heroes, evidentemente non sei cal foi o primeiro, porque os heroes están en todas partes hoxe en día, pero lembro como unha etapa da miña vida que pasaba os braos en Vila García, porque parte da miña familia é dali, e había como un quiosco por toda a miña casa e ia a mercar cómics. O meu pai, aparte, fora bastante aficionado, penso, cando era novo, entón el como que me facía un pouco de guía, non? E lembro por unha banda ler moitísimo Daredevil, que continúa a ser o meu superhéroe favorito, pero tamén lembro con moitísimo agarimo uns cómics de Marvel que penso que non son moi coñecidos, pero tampouco domino moito este universo, entón igual estou metendo a pata, pero chamábanse Manto e Daga. Non sei se vos soan, pero eran como unha parella de superheroes que o seu trasfondo é que eran como nenos da droga, así vagamente, non? Como que experimentaban drogas con nenos, non sei moi ben como era o lore. Había algúns nenos destes drogadictos que desenvolvían superpoderes, non? E un tiña o poder de ter a nada dentro, que levaba como unha capa e se metía alguén dentro como que se volvía tolo da escuridade e do frío que había ali, e a outra tiña como dagas de luz. Entón tiña que suministrarlle luz a este compañeiro porque senón podía converterse nunha especie de, non sei, de devorador da luz do mundo. Era unha cousa super rara, xa digo que non sei que sucesivo, pero, alucinaba. Ainda teño cómics de Manto Daga, e nada, esa podría ser a miña primeira vez. Darío, pois contanos ti a tua vez primeira, por favor. Pois bueno, a ver, hai moitísimos heróis no que é a literatura infantil, así que podría ser moitos, pero así que eu teña memoria de tal, Mulan, a película Mulan de Disney a mí moloume bastante no seu momento cando era pequeno, e logo tamén o cómics tanto nacionais como internacionais, como pode ser, bueno, españois tamén, como pode ser Super López, non? Asterix e Obelix, Tintín, non? Que son tamén unha serie de antihéroes, pois un pouco dese estilo, non? E logo, obviamente, pois Star Wars con Luke Skywalker pois facendo aí o papel de heroe, non? Eu, así de heroe, non? Sempre me fixo un pouco de tilín o de Hércules de Disney, porque foi como que o primeiro que vin que lle chamaban heroe, polo menos un dos que lembro así que lle chamaban claramente heroe, non? E mesmo a canción esta señal que tiña, non? Das musas, que eran como un cuarteto de gospel, non? Ou semellante. De cero a héroe, non? Creo que era traducido aquí ao castelán. Entón prestábame ben esa peli. Sempre me pareceu chula. E a loita contra a Hidra sempre me puxo aí como non sei, un mogollón, en plan unha chea, porque era como tiña un arte especial esta película, porque era debuxo animado puro, sí, pero tamén tiña como algo por ordenador, eu creo, ou polo menos iso que me soa a mí na miña cabeza. Ese aí que a Hidra, por exemplo, esos momentos estaban así como medio CGI, pero combinaba ben. Ademais estaba Filoctetes. Había un combo moi raro, porque había dibuixo a man, CGI, e despois había como partes nas que imitaban como a ilustración das ánforas, así sí, como estilo grego, e quedaba como un combo rarísimo. Sí, é unha peli un pouco curiosa esa, non? Pero bueno, estaba, como dicía, estaba Filoctetes, que sempre é un verdadeiro heroe tamén, podríamos considerar. Podríamos ser o típico adestrador de heroes, que é algo, unha figura tamén aí interesante, non? Que se deixa aí ou que leva o heroe polo camiño que ten que percorrer. Veremos logo, seguro. Dito isto, vou aquí por a típica cortinilla de estrellas, non? Que non é o noso caso. Pois, oye, temos que falar un día de onde sacamos esta banda sonora tan boa que temos no programa. Pero bueno, iso é outro camiño, que xa sabemos que é a mellor serie de historia. Eso, con esta pista tedes que saber cal é, así que non vou dicir nada. Monográfico. Compañeira Alba, ilústranos coa tua voz que é iso do que estamos a falar hoxe, que é ese camiño da heroína, que de onde ven ou que son os heroes, todo isto, definindo movidas, xa sabes.
A ver, o termo heroe ou heroína procede do latín eros herois e este a súa vez do grego eros. Podemos entender por heroe a persoa que realiza unha acción en aras dunha causa nobre, a persoa ilustre e famosa polas súas fazañas ou virtudes, o personaxe destacado dun poema ou relato que actúa dunha maneira valente e arriscada, o protagonista dunha obra de ficción, a persoa a que alguén convirte en obxecto da súa especial admiración ou, segundo a mitoloxía antiga, o home nacido dun deus ou dunha deusa e dun ser humano, polo cal era considerado máis ca home e menos ca un deus. Aí é onde tedes o voso querido Hércules. Xena tamén se encadra nesta última definición. Era filla dunha deusa, sí? Dun deus, Dun deus. sí. Sí, é verdade. A nai quedara preñada mentres o pai estaba na guerra. O deus adoptou a forma do pai, díxolle que volvera de repente. Non parece Zeus. Zeus é máis de disfrazarse de touro ou de oca ou algo así. Claro, non, pois este parece ser, segundo contaba a serie, que adoptara a forma do pai, que total o deus despois enróllase con Xena tamén, e todo queda na casa e na familia, e imos pasar ao seguinte. No Heroe das Mil Caras, de 1949, Joseph Campbell, que é un profesor de literatura no Sarah Lawrence College, conta a súa teoría de que todos os mitos dos heroes e heroínas comparten a mesma estrutura básica, que denomina monomito. Trátase da viaxe do heroe, que é a denominación que nos chega ás nós. Campbell define o monomito da seguinte maneira, vou dicir así con voz de citar: un heroe aventúrase desde o mundo cotián a unha rexión de maravillas sobrenaturais. Alí encontran forzas fabulosas e obteñen unha victoria decisiva. O heroe regresa desta misteriosa aventura co poder de outorgar bendicións aos seus semellantes. Entón, a viaxe do heroe é un arquetipo narrativo común que implica un heroe ou heroína que emprende unha aventura, aprende unha lección, obtén unha victoria con ese coñecemento recén descuberto e despois retorna transformado ao fogar. Campbell presenta 17 etapas totais da estrutura da viaxe do heroe, que son moitísimas. Pero non obstante, non todos os monomitos presentan necesariamente todas estas etapas, nin na mesma orde en que as describe Campbell. A súa teoría sí que é certo que tivo unha grande influencia, por iso falamos dela aquí, pero Campbell hai que dicir que ten unha visión de xénero moi pouco desenvolvida e a súa teoría está centrada no masculino. Por iso, el vai falar, se alguén quere ir comprobalo aos textos, vai falar de heroe e non de heroínas. De heroínas xa imos falarnos aquí. Pero a teoría aplícase igualmente a heroes e heroínas. A verdade é que sempre tive moitas reticencias co traballo de Campbell e con outros semellantes ou mesmo precursores, non? Por exemplo, a mítica morfoloxía do conto de Vladimir Prop, que é algo máis dunha década anterior, penso, é dos 30, e todo o que logo viría coa narratoloxía en xeral e o estruturalismo francés, non? Penso, por exemplo, en Geimá, este tipo de autores que buscaban isto, invariantes nos esquemas narrativos das ficcións. E a pesar de que teño certas reticencias, que despois, se teño un momentiño, métome un pouco, penso que hai bons motivos polos que esta estrutura que detectaba Campbell parecía repetirse en tantas ficcións, en tantas religións e en tantos mitos en xeral, non? Por unha banda, penso que é lóxico que se repita un esquema no desenvolvemento das historias, porque, ao final, a nosa experiencia antropolóxica é bastante básica e semellante, non? Estamos acostumados a pasar por probas en que testamos a nosa madurez, a nosa adultez, non? Estamos acostumados a precisar obxectos e a ter que conseguilos. Estamos acostumados a enfrontar persoas que ou ben son rivais a nós ou mesmo como que representan ideais morais contrarios. E mesmo na sintaxe, non? Prácticamente todas as linguas, eu non son experto en tipoloxía lingüística, vaya, pero parece que é moi común a existencia de, polo menos, suxeito, verbo, obxecto, non?
de alguna maneira o monomito non deixa de expresar esta cuestión, esta relación tripartita entre unha persoa protagonista, un proceso e un obxecto que concorre no medio. Entón, penso que desa perspectiva, pois é lóxico que, habendo, digamos, uns ingredientes tan básicos comuns, pois que as receitas sexan as que son, non? Despois tamén penso que un bo motivo que explica a comunidade entre os esquemas narrativos tradicionais, pois da épica popular, por exemplo, mais tamén do cine de Hollywood, é a procedencia común de boa parte destes relatos. E non sei se vos lembrades que algo disto falaramos no segundo episodio do Baleiro, no caso do Sí, dragón. os dragóns, sí. Que había, bueno, os expertos en indoeuropeística, mitoloxía comparada, ese tipo de cousas, detectaban unha serie de concomitancias nos primeiros relatos épicos en que non só aparecían como tramas comuns, senón directamente construccións fraseolóxicas idénticas, non? E isto parecía indicar que efectivamente houbera unhas fontes épicas comuns, repetidas, que foron variando pouco a pouco, pero que deixaran a pegada, pois diso, dunha estrutura premixenia. E por último, eu penso que outro motivo que explica o que Campbell e tamén, como dicía, Prop e outros teóricos detectaba é a cuestión de eficacia política. É dicir, que se a épica é un determinado esquema de épica e de narrativa de probas tamén aparece en tantas culturas é pola eficacia deses mesmos relatos en distintos contextos políticos, non? Pois penso en como os relatos fundacionais, por exemplo, Odiseu, non? Servían para asentar unha comunidade que había moi pouco de recibir a escritura, mais que até ese momento non a tivera, e, por tanto, o non ter historia, o non ter capacidade de construir unha historia propia, pois empregaba iso, mitos fundacionais con estruturas moi simples que funcionaban moi ben, e que continuarían funcionando nas distintas sociedades, non? Ao cabo, pois, a Idade Media recuperou todas as estruturas, o romanticismo tamén, as nosas sociedades tamén nas ficcións históricas televisivas, por exemplo, non? De alguma maneira, esas fórmulas continúan porque a súa utilidade segue sendo a mesma. O que pasa é que penso que todos estes elementos a favor tamén de alguma maneira contradín a Campbell, pero bueno, xa me meto despois. Sí, é que contradín a Campbell porque se ven é evidente o apil, o sex appeal, non? Que ten a idea de Campbell que permite como simplificar todas as historias nun só esquema. E no fondo tamén era o que comentabas ti, tamén era o que perseguían os formalistas rusos con esa aproximación un pouco máis como científica ou sí, estructuralista ou de elementos fundacionais das historias para intentar sacar como unha única conclusión. Se xa era problemático no tema dos formalistas rusos por todo o que ti comentas, porque había como nesgos na escolla dos contos, que eran os que sobrevivían por ser máis útiles, e no fondo era como unha síntese dos que sobrevivían provenientes de fontes que en orixen podían ser moi diversos, os contos, ou ter outro tipo de estructura, pero só sobrevivía unha modalidade específica deses contos. E o caso de Campbell sería aínda máis loco porque sería unha abstracción dunha idea que xa era bastante abstracta, que era a destes formalistas rusos, non? Non sei ata que punto non é unha simplificación sobre unha simplificación, se nos poderá dar algún tipo de resposta. Con todo, é verdade que se sobreviven estas ideas porque son interesantes para pensar nas cousas, e de feito permean en recollas que non están relacionadas estrictamente con ideas estructuralistas ou que non teñen por que estar reproducindo este tipo de discursos. Penso, por exemplo, nunha recolla de contos tradicionais orais moi boa, de contos galeos de Camiño Noia, que a hora de ten como un corpus grande de contos, e a hora de clasificalos acaba subclasificando os contos por temáticas e tamén por estructuras dos contos, da maneira en que se relacionan os diferentes elementos que poden compartir diferentes contos. E isto, pois case os esquemiñas de Prop desplegándose na mente de Camiño Noia cando ten que facer o índice, non? Hai unha cousa moi interesante que dis que é isto de en que medida a selección de quen colle os contos xa está a condicionalos para que cadren nun esquema, non? E hai un artigo boísimo, ademais bastante coñecido, que é o Narrative Versions, Narrative Theories, de Barbara Herrnstein Smith, que é de 1980, e a data é importante porque ainda non se popularizara tanto en Hollywood as teorías de Campbell, e basicamente discute con esta idea de que todos os contos
o final son a Cinsenta, non? Como que todos serían a variación dun mesmo conto. Yeah. E ela ven dicir que, por dicilo dunha maneira moi simple, todos os humanos teñen pel, pero iso non quere dicir que a pel sexa o característico do humano, non? Ven estudar como, de algunha maneira, os teóricos da literatura, os narratólogos, sobre representaron certos elementos e desmereceron outros para crear unha fórmula pois, moi impresionante, moi chamativa á vista, digamos, pero que igual era excesivamente ríxida, non? Coido que é interesante agora, non? Para afondar un pouquiño, non afondar no pozo, pero sí afondar na teoría, polo menos, que estamos a falar de Campbell, que, por certo, a mí sempre me parece unha destas teorías que a mí me fai gracia cando algo se volve ultra popular, pero tampouco sea, o sea, sí, podemos atribuir a varias causas, non? Pero como que a teoría de Campbell, sendo unha das teorías así, vamos a dicir, literarias ou historia, non, en que encaixaría? Teoría literaria? Sería o... Claro. Explica ficcións literarias. Explica ficción. E pareceme como super popular, en plan, o sea, eu coñezo o típica teoría como que alcanza, ainda non sendo nin a mellor para explicar algo, tampouco a peor probablemente, pero como que se volve ultra coñecida, incluso por xente pagana a literatura ou non excesivamente pagana, pero como que ten o seu punto este de, sí, a xente soalle moitísimo o tema de ver estes esquemas que se comparten en redes sociais, non sei se me explico, en plan, que é moi aparece, que, joder. Sí, como que é como mira, é como como Fermi, non? Que falamos algunha vez da paradoxa de Fermo, non? Paradoxa de Fermo, de Fermi, que realmente recolle unha explicación complexas, pero que a xente soe tomalas como bastante boa liña, non? En plan, volvense moi populares, ainda que un non é sexa nin físico, nin estudioso, nin sexa un gran fan do espazo nin nada, pero está aí. E creo que a teoría de Campbell funciona un pouco así, o camiño do heroe e da heroína. Ou polo menos é a miña impresión, non tanto dende teoría, senón dende a práctica, máis ben. Se esa como for, gustaríame que Alba agora, pois do que dicíamos, afondar un pouquiño na teoría e que Alba pois vaya dando aquí algúns trazos, esa postos pois que ti poñas o exemplo concretiño, non? E xa vamos a dar aquí como unha clase case. Vamos a facer un pouco de típico o profe bo e o profe malo. A profe bo e o malvado profe. Aquí téndolos aquí en directo. Así que, Alba, cando queiras, a ver se nos explicas un pouquiño máis desta teoría. Imos aló. Entón, a viaxe do heroe de Campbell, que se cadra tamén por iso se fixo famosa, aínda que eu creo que iso virá despois, baséase en algúns modelos psicolóxicos tomados de Jung e de Freud, porque Campbell pensaba, eu estou de acordo con el, que o heroe nos ensina algo sobre nós mesmos, non? Entón, esta viaxe divídese en 3 etapas esenciais, esas son as que teñen que estar ou sí, e en varias subetapas que vou definir para facer máis amena a teoría, que me vai axudar Rodicio, co exemplo do Hobbit Bilbo Bolseiro, que é do primeiro heroe do que queremos falar hoxe, non? Digamos facer como traducción de teoría literaria a Peter Jackson, traducción directa. Facíamoslle un favor enorme se fose antes das películas. Entón, temos en primeiro lugar a partida. E a partida está dividida nas seguintes etapas. A chamada aventura. Algo ou alguén interrompe a vida familiar do heroe para presentar un problema, unha ameaza ou unha oportunidade. E aquí o que está tranquilamente na súa casa é Bilbo, e o que disrupte esa tranquilidade é Gandalf, interrompendo en vida pulsa. Despois, prodúcese o rexeitamento á chamada, porque o heroe non está disposto a sair da súa zona de confort inicialmente. No Hobbit é clarísima porque Bilbo non ten ningún interese en ter ningún tipo de aventuras, de feito é como unha das súas características de Hobbit, a de non querer ter aventuras, esa escena tan boa cos ananos intentando convencelo con cancións e con historias. Ben, terceira, a axuda sobrenatural. Un mentor dalle ao heroe as ferramentas e a inspiración que precisa para aceptar a chamada á aventura. Pois falábamos da cea dos ananos, a escena seguinte é literal isto, na que Gandalf explica basicamente cal vai ser a aventura e cal van ser os elementos esenciais, non? Vai haber unha batalla, vai haber un camiño que vai ata un dragón, cales son os termos do contrato que ten que firmar Bilbo, non? Moi ben, entón, chegamos ao momento de cruzar o umbral. O heroe
embárcase na súa búsqueda. Bilbo marcha cos ananos porque senón o libro acababa moi pronto. Moi ben. Despois temos o que se coñece como Ventre da Balea. O heroe cruza o punto sen retorno e atópase co seu primeiro gran obstáculo. E como a primeira proba, non? Que sería no caso do Hobbit a loita que teñen cos trolls que teñen que aguantar toda a noite ata que se convirtan en pedra durante o día. Pregunta rápida. No Señor dos Anéis aparecían estes trolls, verdad? No momento dado. Na viaxe dos hobbits inicial. Non o comentaban nun momento dado. Atopaban as estatuas, eu creo. Atopaban as estatuas, verdade? A min sona que sí, que volvía a ter unha referencia, unha meta-referencia, non? Do libro anterior aquí, clara. En plan, dos trolls de... E creo que na película algo comentaban tamén, pero bueno, só ver un detallín. Na película, sí, na película está Frodo moribundo e dille Sam: Frodo, señor Frodo, son los troles de los que hablaba el señor Bilbo. E está Frodo aí, E Bilbo contáballe aos nenos hobbits na comarca, dicíanlle aí, pum, se convertíronse en pedra ou algo así, contaba como un conto. Eu creo que sí, no, non? que contáballe que apareceran 3 enormes trolls. Sí, sí. Moi ben, moi ben. Sigue. Pois ben, pasamos á segunda fase inicialísima tamén con varias subetapas, que é a iniciación. Despois da partida, a iniciación, que inclúe o camiño das probas. O heroe debe pasar por unha serie de probas para comezar a súa transformación e falla nalgunha. A falla sería na historia dos trolls, que no fondo sálvanse un pouco de chiripa, grazas a Gandalf, porque Bilbo non é capaz de resolver a situación. Despois tamén nos cos trasgos dos trasnos das montañas bretemosas, xa vai desenvolvéndose mellor, e despois do seu encontro con Gollum vese xa unha evolución un pouco das súas habilidades, non? Da súa capacidade como aventureiro. Seguinte, o encontro coa deusa. O heroe atópase cun ou máis aliados que o recollen e lle axudan a continuar a viaxe. O aliado típico do Hobbit pensaríamos que é o Beorn, o home que se pode converter en oso. De alguma maneira, o propio Gandalf e os propios ananos son aliados necesarios de Bilbo na súa aventura. Incluso os homes da Cidade do Lago son aliados, aínda que atopanse nun momento posterior, pero tamén serían aliados do heroe. Seguimos. A muller como tentadora. O heroe vese tentado a abandonar ou desviarse da súa busca por un interese amoroso, por fama, por riqueza. Creo que non se ve tanto no Hobbit. Supoño que sería un pouco a bota en falta do fogar, e incluso a tentación que ten de quedarse en Rivendell e non continuar coa aventura, porque está como moi cómodo e gustalle moito a cidade dos elfos. Pero non está tan clara, non? Está menos explorada esta opción no Hobbit. Sí, estaba pensando eu que na película que te parece que ten esa tentación de quedar coa pedra da arca para él, que tamén está no libro, pero ao final utiliza para intentar resolver o conflicto, tamén podería ir por aí. Está claro que non é un ente feminino que o tenta. Sí, no caso do Hobbit. É que case non hai elementos femininos. É que literalmente. Para tentar. Por iso. Logo temos expiación co pai. O heroe enfróntase ao motivo da súa viaxe. Eso sería a conversa de Bilbo co dragón. Máis ben a decisión que ten Bilbo de enfrontarse ao dragón unha vez xa chegou ata a outra punta do mundo para chegar ata ese punto. Este é un punto de inflexión importante na historia. Cada paso anterior trouxo aquí o heroe e cada novo paso xurdirá dese momento. Entón, pasamos a apoteose, que creo que ten que ser apoteose, e creo que ten que estar mal escrito, por favor. O heroe adquire unha comprensión profunda do seu propósito ou habilidade. Sería cando rouba a pedra da arca, que no fondo é o elemento fundamental para todo o conflicto entre homes, ananos e elfos, aínda que toda a historia está contada como se fose unha especie de roubo dun tesouro, decátase de que ten que ver un pouco coa xeopolítica de toda esa rexión do mundo, as accións que fai Bilbo, vaya. O heroe logra a meta proposta cumprindo coa fin para a que foi chamado. De que gañan os ananos e valle ben a Thorin. A Thorin non lle vai ben, Guillermo. Thorin valle ben a Thorin, a linaxe de Thorin.
En realidade tampouco, porque Thorin e a liñaxe Era de o Thorin fillo e a único, non? liñaxe de Acaba aí. Durin morren todos, e Dain o que queda co trono, pero está Vaille ben. ben a Bueno. linaxe de Dain. Exactamente, recuperamos a montaña solitaria, está ben, venga. Veña, o regreso. O regreso, que Pero opinamos no do Hobbit hai regreso? moi pouco regreso, vaya. No Hobbit hai pouco regreso. Sobre todo na película. Mm. Pois no regreso temos, que sería a terceira fase dividida en subfases. O rexeitamento do regreso, se a viaxe foi vitoriosa, o heroe pode non querer volver á súa vida anterior. No fondo, aquí sí, porque Bilbo que quere volver a vir a Bulseira e guardar as súas riquezas e vivir unha vida tranquila contando as historias, vaya. Así que volve. Pero bueno, xa pasou tanto tempo que o daban por morto, Sí. Non volva a correr tampouco. Despois, o voo máxico. O heroe debe escapar co obxecto da súa busca, evadindo a quen o reclame. Sería o peso do anel na historia como Bilbo queda con él, básicamente, que sería que despois o que enlaza coa seguinte triloxía, pero vaya, a figura do anel como ese obxecto máxico que o protagonista reclama para sí. Rescate desde fora. Como reflexo do encontro da deusa, o heroe recibe a axuda dun guía ou rescatador para chegar á casa. Ben, bueno, aquí asúmese que Bilbo volve con Gandalf ata vir a Bulsa que volven tranquilamente. A verdade é que como non se conta nada, asumen que non tiveron moitas historias que contar, non? No, a ver, a viaxe de volta está elidida, pero sí que se di que viviron grandes e trepidantes aventuras. Pero Que está polo que elidida, sexa non non o contamos. podemos saber. Hai que O pagar o cruce DLC. do umbral do retorno. O heroe regresa con éxito ao mundo ordinario. Vaya, que Bilbo recupera a súa casa, as súas pertenzas e vive ali tranquilamente. Mestre de dous mundos, o heroe logra un equilibrio entre quen era antes da súa viaxe e quen é agora. Sabes se guai no Hobbit? Non só no Hobbit, senón mesmo incluso no Señor dos Anéis, cando ves a Bilbo de maior, e xa incluso percibes como que o entorno dos restos dos hobbits saben que Bilbo non é un hobbit normal, non é un hobbit que ten as habilidades normais dun hobbit, senón que ademais de ser moi moi rico por toda a historia do dragón, senón tamén ten como un espírito aventureiro diferente, ten un coñecemento do mundo distinto. Perfecto. Despois, liberdade para vivir. O heroe fica en paz coa súa vida. Que Bilbo é feliz. O ever after. A este esquema axústanse tamén outras figuras da produción máis senlleira de Tolkien, non? Como poden ser Frodo, tamén se pode aplicar a Aragorn. Seguramente no resto da súa produción hai moitísimas figuras ás que se pode aplicar. Pero hai tantos traballos sobre este tema que eu non vou afondar máis nel. Sí que é certo que, por último, gustaríame aclarar que se cadra por iso é tan coñecido a viaxe do heroe, que a finais dos 90 un fulano que de nome Christopher Vogler, produtor e escritor de películas de Hollywood, creou un memorando de 7 páxinas titulado Unha guía práctica para o heroe das 1000 caras, destinado a axudar os guionistas a comprender a estrutura do monomito de Campbell. Este memorando resumía a viaxe do heroe en 12 fases e converteuse nun libro de referencia para escribir guións. Ese cadra aquí foi cando se popularizou o de Campbell. Eu aquí quería chegar porque ten que ver co que antes dicía de facer un pouco a crítica do concepto de monomito, non? A cuestión é que o memorando de Vogler circulou fundamentalmente en Disney, cousa bastante relevante para entender hoxe en día, por exemplo, Marvel, tanto o suceso como a imposición pois dun modelo de trama único, non? E unificado que fai que prácticamente pois todas as grandes producións sexan idénticas. Xa incluso antes de Vogler xa había unha tendencia nos manuais de guión que circulaban por Hollywood a esta unificación, fundamentalmente a través de outra referencia que é a poética de Aristóteles. E o propio George Lucas, se non me equivoco, foi quen colleu por primeira vez o concepto de monomito de Campbell para aplicalo á súa propia obra, non? Razoando que de alguma maneira o que ele estaba a contar en Star Wars sería idéntico pois coa historia de Krishna ou coa historia de Xesús de Nazaret, que son dúas das historias que estudaba Campbell.
Entón, dame un pouco a sensación que, como comentaba antes Carlos, que de alguma maneira a teoría do monomito, da viaxe do heroe, era un meme, non? Todo o mundo a coñece, ou tal vez non todo o mundo, pero si está moi extendida, e parece que aplica moi ben. Mais penso que non é tanto polo feito de que realmente toda a realidade ficcional se pregue ben a esta fórmula, senón que unha vez que se popularizou en Hollywood, comezou a ser usada de maneira industrial para producir todo o que saía, non? Incluso desde unha perspectiva un pouco supersticiosa de para que algo funcione ten que cumplir con Xa. estas liñas. Entón, converteuse nunha profecía autorrealizável, non? Parece que é verdadeira porque acabou mudando o mundo. Sí. En A este ver, entón, sentido, perdón, sí, perdón. só unha cousiña que habería que falar incluso das consecuencias negativas que tivo estudado por Campbell, non? Para a ficción contemporánea, en fin, desde os 80 ata os nosos días. A ver, eu creo que o feito de que se empregar isto en Hollywood ten unha explicación bastante obvia e que, bueno, na miña opinión é que estábamos nun contexto dunha guerra fría onde había un sistema que promovía o que o colectivismo, outro sistema que promovía o individualismo, non? Como o capitalismo, non? Entón eu creo que unha referencia do heroe como unha única persoa que a través de certos mecanismos pois consigue un obxectivo tamén reforza en certo modo, esta é a miña opinión, o enfoque individualista do que é o sistema capitalista, non? Entón, basicamente, eu creo que Hollywood basouse bastante nas historias de heróis basicamente por eso. Por eso Bueno, é cuestionable, porque incluso pensas na Unión Soviética fomentou mazo dinámica, o sea, narrativas de heroísmo, pensas Sí, en eso é certo. Stakhanov, pensas en Sí. incluso nos líderes, os líderes No. tiñan un montón de lógicas de heróis. Pero A sí que idea de sei elevar- Ainda que non... Ainda A que mí non dame a era impresión un que- heroísmo máis de cara a individual de que o héroe pode todo, senón máis ben unha especie de ánimo en sentido de que a sociedade pode contribuir, o heroe pode contribuir á sociedade, non? Eu creo Sí, que pero de Campbell perfectamente permite ese tipo de historias. Sí, non, pero non estou falando de Campbell, estou falando de enfoque hollywoodiano e tamén, aparte de que Claro, se pero basa, entón, o sea, aparte non que se ten que basa ver o en de Campbell 1. Eu penso que hai unha Sí, ten maneira que de ver. argumentar a favor do que di Darío, e penso que ten razón, que é sobre todo na noción do escolleito, non? De que de algunha maneira un calquera, un rapaz que vive nunha aldea e que pensa que é campesiño, pode ser o rei, só que non o sabe, non? Penso que isto sí que funciona ben en relación pois toda a cuestión do ascenso social, Efectivamente. do soño A- americano, non? A teoría O do esforzo, non? De toda a Claro. vida de meritocracia, non? Como E que penso que realmente isto sí que está latente en moitas das ficcións que consumimos, norteamericanas, mais por certo tamén xaponesas, non? En todo o Sí. anime. A idea de que só fai falla un milagre que pode chegar en calquera momento para que nós sexamos pois, os grandes protagonistas das nosas historias e que o fondo unha vida plena é unha vida pois en que ti vives os teus soños, non? E sí que penso que hai algo ideolóxico aí. E de feito do que se fala actualmente de ser o personaxe principal da túa vida, non? O mítico discurso aí da sala da túa zona de confort de todo o rollo, non sei, eu creo que tamén ten que ver co este discurso do heroe, vamos. Eu comprocho, eu comprocho. Eu compro a idea, o sea, evidentemente Exacto, o eu individualismo. creo, sí. Sí. No, é que eu compro a idea, pero como que é buscarlle un pouco a trampa ao asunto, non? Creo que son aplicar coñecementos que nos xa coñecemos ou sabimos evolucionar con método capitalismo, como todos estos putos e que estes discursos é verdade que sí que hai unha idea aí básica, non? O de just do it e toda esta carallada, non? De discursos absolutamente valeiros a día de hoxe, de persigue tus sueños, muchacho. Pero é certo que creo que a teoría de Campbell, en certo sentido, de moitas das historias de heroes nacen pre-capitalismo, e sen estos esquemas precapitalistas que sé que sería fácil buscar o sea, facer a comparación e facer a comparativa, pero por iso digo creo que é válida, pero facendo un pouco a nosa trampa grazas ao noso revisionismo, creo. Non tanto a unha realidade que se contemple pura e dura aí, pero podríamos establecer lazos, estou convencido, vaya, entre un e outro. Sobre todo na repetición de Hollywood, na idea de que Hollywood xa o leve como único prototipo, case, máis dunha ocasión. Claro, pero a cousa é que iso son características das historias que queren contar os norteamericanos, non tanto das ferramentas esquemáticas ou ferramentas un pouco non sei, de traballo coas que traballen.
buscar culpa diso no esquema de Campbell cando é unha cousa tan extremadamente esquemática, eu creo, non sei se ten moita rendabilidade. De feito, comentaba Pablo un pouco a idea de o monomito como unha cárcere para a imaginación, e na práctica eu penso que tampouco é o caso. Por exemplo, penso que unha das vías polas que o monomito tamén penetrou na vía de imaginario popular na última década é a través de Rick e Morty, porque Dan Harmon está dando a chapa constantemente co monomito en todos os podcasts, en todas as entrevistas onde o convidan, para explicar un pouco o proceso creativo de Rick e Morty, que eu creo que para nada é un exemplo de un cárcere de imaginación, senón todo o contrario, unha serie extremadamente imaginativa, onde cabe un montón de ideas novas, xogar con esquemas ou con posibilidades dos personaxes. De feito, eu penso que o monomito como ferramenta de guión sirve como bimbio básico, uns límites que no fondo non son moi xerais, pero que sirven simplemente para que non naufragues. En a voráxine creativa de Rick e Morty, seguramente o seu maior mérito nace da confluencia das dúas cousas dos seus creadores. Por un lado, Dan Harmon, que é moi famoso por ser moi cuadriculado, moi organizado, e que sempre eso, está dando a chapa co esquema de Campbell pintado o circuliño do esquema nunha pizarra en branco, e por outro lado, Justin Roiland, que está zumbadísimo, propón constantemente sair do esquema, poñer novas voces, meter personaxes locos. Roiland, antes de coñecer a Harmon e meterse como dentro dese esquema, non conseguira producir de maneira constante, non conseguira ter unha serie suficientemente funcional, por decirlo así, e unha vez consigue asociarse a unha persoa moi organizada que lle ofrece uns bimbios, como é Harmon, cando consiguen dar unha serie que non creo que se meta nas caixiñas típicas do esquema Disney, pero que sí podes analizar perfectamente seguindo o esquema de Campbell, de feito que Harmon anímate a que o fagas, vai. Algo que sería así bastante nihilista e con bastantes caracteres existencialista tamén, non? En algunhas ocasións. Creo que dicían por aí, algunha vez creo que li algún artigo que como unha serie que o postmodernista 100%, non? No sentido de que rexeita moitísimos valores que noutras series, pois, como que son como importantes, non? Para que o argumento e que esta serie, pois, como que rexeita todos esos valores, non? E no fondo, coa historia de Campbell estás creando unha cousa nihilista tipo Rick e Morty e o Capitán América ao mesmo tempo. Sí, efectivamente. Pues vale para as dúas. O que a mí gustame moito esa unión de ideas, non? Que diste que ao final eu que compro moi ben esa idea de, é un esquema, sabes, pero é un puto esquema, en plan de que tampouco a mellor hai que darlle unha excesiva importancia e mesmo pensalo como unhas regras que comprimen, non? Ou acaban por comprimir a imaginación. Porque creo que moitas veces o que diste tamén funciona ao contrario. Eu creo que como todos sabemos o que é este esquema, tamén creo que cando, vale, eu non son escritor, non? Pero se fixera unha historia moitas veces que escribo algo ou así, teño como en mente saírme de aquí e intento coa miña imaginación buscar as fórmulas que me deixen, inda que teña esa estrutura de base que sí que funciona, intento buscar algo que me leve a outra pequena cousiña. Entón creo que ás veces, máis que sí que unha, o sea, entendo non é por fastidiar, non? Entendo a palabra cadea ou cárcere, pero creo que mesmo pode ser un estimulante a hora de buscar outros camiños ou coller ese camiño, ese viaxe e convertila noutra un pouco distinta ou novidosa, non? Creo que podría entendelo así, non sei. Estou de acordo. Estou de acordo en que a estrutura é un dos elementos das narracións e podes xogar coa estrutura, pero podes xogar con moitas outras cousas. E ao final, pois, é como un template, non, que din os ingleses para onde co que podes empezar a traballar se che apetece, pero deberías ter. Estou de acordo con Pablo en que deberías ter poder coller outros templates. O sea, podrías coller outras configuracións predefinidas, non? É que igual non me expliquei ben, eso é unha matización, pero non é un problema tanto con Campbell, só que contra o que se fixo en Disney de Campbell. Claro. Pero si, estou de acordo con moito do que apuntades. Pois, como estamos de acordo, podemos ir pasando ao seguinte nivel, non? Que neste caso, pois sería afondar no pozo xa das cuestión. Así que, Alba, se queres abrir un melón destes todos que temos aquí na fruitería, pois será un placer escoitarte. Pois eu vou abrir o melón máis grande e gordo e vou falar de Conan o Bárbaro, que é o meu crush. Pero teño que dicir que que por cuestións de tempo non vou poder falar de Conan o Bárbaro. Conan o Bárbaro merecía un podcast, Robert Howard merecía un podcast exclusivo que se pode pensar para un futuro, pero para o que le vamos explicado, claro,
Este personaxe é o heroe arquetípico, e por iso está ben falar dela agora, non? Te coñécese como Conan o Bárbaro, Conan o Cimerián ou Conan de Cimeria. É un personaxe de ficción, pois iso que creou Robert E. Howard, que foi o fundador da fantasía heroica xunto con Tolkien. Que pase que morre ou suicídase bastante antes que a Tolkien. Para unha serie de, o que fai Robert Howard é escribir as historias de Conan para unha serie de relatos da revista Pulp Weird Tales. Entón, de Conan conservamos como 20 contos e máis unha novela que tamén foi publicada por partes, entón realmente tamén se axusta moito á estructura de conto. Así que poderíase falar horas e horas de todo isto. Pero para que nos fagamos unha idea clara, Conan vive na ficticia era giboriana, unha época fantástica comprendida entre os anos do afundimento de Atlantis e as migracións dos Arios. Isto supuxo unha reformulación do mundo que coñecemos, non? Todos os relatos de Conan, que é o que ten o Pulp, son sota, cabalo e rei, porque se adaptan perfectamente ao esquema anterior da viaxe do heroe. Entón, para calquera que teña interese, vai apreciar esas características. E como vos digo, 20 relatos, máis relatos densos e amplos, máis unha novela. Así que... Eu recoñezo, Alba, que teño que entrar, neste mundo, porque eu lín algún cómic, porque teño un amigo que ten moitísimos, do cómic de Conan, que para min, Conan, o sea, no meu rollo mental é o dos cómics. Entón teño que ler esta base... Está mellor nos cómics. Eu non vin os cómics de Conan, eu lín a obra, pero Conan constame porque é a opinión xeralizada, e si que tiven a oportunidade de follear algún, que Conan está mellor nos cómics, porque concentra a acción. E aparte, Robert E. Howard, aí é cando te das conta de que Robert E. Howard desenvolve moi ben a acción e a intriga, a pesar de que sexa todo o tempo sota, cabalo, rei. Entón, porque son tamén formatos que hoxe en día funcionan moi ben cunha parte visual, non? Claro. E ter que estar vendo pois narración de cousas que estamos acostumados a ver en directo, digamos, pois tal vez hoxe sí que avellentase un pouco. Claro, Por curiosidade, un día accederei, un día compañeira teño que entrar, neste. E aparte que concentra, porque claro, estes momentos da acción que tamén pasa con The Witcher, nos que che describen as batallas, claro, eso non é o mesmo se o ves visualmente que se o estás narrando. Non Pero hai autores de fantasía que siguen facendo hoxe en día moito traballo de descripción de batallas, básica, non sei. O sea, falabas de The Witcher, pero The Witcher triunfou tamén con moita descripción de pelexas, como quen di, nas narración. Sí, pero sí, eu non creo que os libros avellentaran, pero sí que creo que teñen unha parte que visualmente é moito máis impactante que narrada, porque como son moitas estrategias son repetitivas e visualmente podes evitar ao mellor ese tipo de repeticións, porque as esceas son distintas. Aínda que Conan vai a loitar da mesma maneira con todos os seus inimigos, como cambian os inimigos e cambian as esceas, iso visualmente... En cambio, na narración, pois son os mesmos, non sei se chamarlle gadgets, pero bueno, son as mesmas estrategias. Estaba pensando que igual Conan chegou a moitos de nós, a moita xente da nosa xeración, bueno, que probablemente tampouco se chega a nosa sequera, a través de He-Man, que é como o Conan barato, non? Non, descoñezo, non sei. Sí, o He-Man. Descoñeces He-Man. Non descoñeces a He-Man. Non sei. Por el poder de Grayskull. Poder de Grayskull. Joder, Iván el trolazo. Que va, sí que coñeces, Alba. O que pasa que non estás ahora na cabeza pensando no tipo, pero hai máis se coñecela de sobra, joder. O malo era unha cabeira que marchaba en moto, tío. Sí. En moto, Sí, teña. El bigote. E a animación era baratísima e todos os tempos estaban repetindo os mesmos movimentos. Non era Skeletor o malo. Skeletor. Sí, claro. Pois joder. Un clásico. Nunca iso, No, pero inda que non o viras, o mellor soache de ver memes ou algo, inda que sexa. Sí, o meme te lo que coñecer, Alba. Segurísimo. Exacto. Pero se nos dicimos que o coñeces, Alba, sabemos que ti non és moito de memes, pero sabemos que estes memes seguro que os coñeces ou os biches algunha vez. Mesmo estou seguro de que usaches algún gif ou algunha pollada destas porque sí, en plan, porque o biches por aí, que hai moitísimos.
Moitísimos, moitísimos. Bueno, Eu así sí. pensando... Perdón, Carlos, di. No, iba a decir, non, que iba a invitar a abrir outro melón. Vale, pues convidado son. Non, ia traer simplemente a cuestión en xeral, non, da materia de Bretaña, porque estiven pensando en heroísmos arquetípicos, como dicía Alba, e pensaba que este era un nicho polo que había que pasar. O que pasa é que logo dándolle unha volta o que eu coñezo da materia de Bretaña, penso que parecen máis prototípicos do que son, porque eu lín hai relativamente pouco o Percival de Catien de Troyes, como un dos grandes relatos canónicos da materia artúrica medieval. É curioso porque a maior parte do libro o pobre Percival é un inútil, é un aldeán que por X motivos é tamén un escollido, ten que pasar unha serie de probas para ser digno da Táboa Redonda, pero é que a maior parte do relato é como a parte da viaxe do heroe en que aínda non está capacitado para facer nada, non? E hai, de feito, como unha especie de descripción negativa del precisamente porque é un campesiño, non? É como máis que unha novela épica, é un conxunto de bromas sobre os parvos que son os campesiños que non se enteran de nada, é incapaz de vestirse con xeito, de falarlle a xente con xeito, cando chega a corte, pero penso que fala como se estivese aí falando cun amigo, co rei Arturo. Non sei, é curioso como algo que debería ser o núcleo, ao mesmo tempo non deixa de se afastar un pouco tamén do típico. Sí, que aí é onde ves o papel que tivo a idea estructuralista a principios do século XX, porque eu, por exemplo, tamén lín hai pouco tempo, hai como un ano así, o libro este de A historia do nobre Ponto, traducido en Rinoceronte, que fala, é unha historia dun nobre que vive en Galiza, pero marcha a Bretaña moi novo e ali vive moitas aventuras. E sendo como novela clara de cabaleirías, ten unha estrutura que é un pipote visto en de hoxe en día. Ten como longuísimas aventuras tangenciais, pérdese en personaxes que despois non volve a retomar. Quer dicir, a nivel de estrutura non está tan interesada en ter unha estrutura clara, senón como que ten outros intereses e vaise despistando, perseguindo esos intereses, e non tanto como o arco do personaxe principal. E visto dende agora parece como un erro ou unha cousa fallida, pero porque pensamos as historias de outra maneira, non? Claro, que xusto a novela de Cabalarías é un dos formatos que peor funciona co modelo de Campbell, porque por como estaba concibida, funciona por adición, non? Non existe tempo, o tempo non pasa, os cabaleiros son eternamente novos e van vivindo infinitas probas. De feito, os libros vanse reeditando e ás veces alguén engade, sen pedir permiso, unha aventura nova porque lle gusta, ou mesturas de outro libro pois porque nese momento lle compensa xuntalas. Entón, é como unha concepción non só do heroísmo, senón da narración moi distinta. E iso no ponto, que por certo hai que recomendalo porque é increíble. Está guapo, está guapo. É unha concepción do pasado de Galiza que pode abraiar, non? De como era vista Galiza desde as cortes de Francia, desde a cultura cortesá francesa daquela altura, pois moi louvatoria. Pero ten iso, que é unha estrutura episódica en que ás veces dis por que a narración non avanza, non? Por que nunca chega este momento épico final en que consegue o seu propósito? Está pensando noutras cousas, quer dizer, o quen está escribindo ou quen está pensando nas historias interésalle a aventura, non o arco xeral do personaxe. É como que ten outros intereses, é interesante. É moi interesante. Máis cousiñas por aí para traer? Ou non? Eu podo darche permiso para que fales con Cabaleiro Darío. No, que é interesante porque xa tamén un pouco respecto a todo isto que estábamos comentando, o tema do personaxe do herói, sobre todo no que son os videoxogos, porque, normalmente para o tema do consumo é máis atractivo de cara ao consumidor que ti sexas un herói, non? Que para a historia tamén de cara ao world building e todo iso de guión, vamos, o máis sinxelo, polo menos, é crear un herói, non? Como meter o esquema dentro dunha cousa que construes ti, non? Efectivamente. Entón, eu penso que sobre todo porque é máis fácil para crear un xogo, normalmente centrado no que os mundos abertos e tal, pois facer misións e tal, pois o figura de herói como pode ser Geralt de Rivia, non? Nos videoxogos de The Witcher, ou mesmamente o comandante Shepard en Mass Effect, non? E mesmamente anteriormente a todos esos videoxogos, nas aventuras gráficas
que prácticamente era historias sobre heróis, non? Incluso algunhas con todos estos pasos que dixechedes de Campbell, pois como pode ser o xogo King's Quest ou mesmo o Monkey Island con Guybrush Threepwood, non? Que é un pouco tamén con ese toque de antihéroe, pero bastante interesante. É que xusto en Monkey Island vese perfecto o de Campbell porque tens que Efectivamente. conseguir obxectos para facer determinadas probas, non? O sea, basicamente ese é o xogo. Tamén Efectivamente. hai como pues, un premio final que é unha muller, un vilán vido do Averno que tens que enfrontar, Efectivamente, un é que momento tal cual. final de reconciliación e de retorno. O sea, O feito da balea, non? Tamén, ou seja, como Sí, sí, pode é ser. verdade, é verdade. É que de feito penso que se establece deliberadamente como unha parodia Total, Sí, claro, exactamente. da por historia suposto, heroica. por suposto. Que vos son, é increíble. Os primeiros, un pasador. Sí, increíbles, me parece boísimo. Creo que ademais o videoxogo isto chegou a ser unha peste, que quero dicir, o sea, o videoxogo ás veces cando colle un modelo e ademais influenciado polo tema hollywoodiense todo isto, custa un huevo en medio, deixar atrás X aspectos, creo que o do Camiñoero foi brutalmente explotado a niveis insospeitados en todo o videoxogo, Sí. cando por suposto tamén non, quero dicir, pero hai non vou dicir a porcentaxe porque todas o 90% das porcentaxes son inventadas das que dicimos, pero É que incluso nos xogos de plataformas, Mario Bros. todo, a ver, ti pensa o premio da princesa Peach e todo o rollo contra o a King mí Kong, Mario o non me... Mira, Mario, fija... Mario non sería para mí o exemplo perfecto, pero Spyro the Dragon, Crash, todas estas cousas de heróis involuntarios que teñen que de un momento dado tomar unha decisión e facer un camiño, está cheo. Pero cheo ata os antihéroes, moitas veces presentados certo, en... Que non é mal momento para recomendar todos os vídeos míticos de Anita Sarkeesian sobre pues, como estes tropos do heroísmo, en concreto o papel da muller, pues, construían unha serie de discursos machistas, non? Pues desde o Super Mario ata Metroid. En fin, ten unha serie de vídeos moi coñecidos e moi bons en que intenta polemizar sobre estas cuestións. Sí, é que é unha tolemia. Ata nos videoxogos de antihéroes, moitas veces os videoxogos tipo GTA, San Andreas, Vice City, falan diso, dun tipo que de nada, de tal, chega a capo de non sei, o sea, é o mesmo camiño, só que nun ambiente antiheroico, ou chamémoslle X, non? Ese é o típico do GTA, dos antihéroes. Pero é o mesmo. O sea, é o mesmo salvando que faz unhas accións unha tensión. Hai unha tensión, eu creo, porque os xogos de mundo aberto e de moitas horas, os guionistas intentan escribir personaxes pensando no esquema de Campbell, pero claro, como por unha parte ti tes que rolear e por outra parte vas a estar xogando como 200 horas, o esquema non acaba de funcionar ben, eu creo. Por eso moitas veces as historias dos mundos abertos resultan un tanto insatisfactorias, un pouco raras, e incluso conectando co que comentábamos antes, porque no fondo incluso parecense máis ao que podía ser un esquema de novela de caballerías onde tes un mogollón de aventuras todas no mesmo grado de importancia ou non importancia e non é tan importante o arco xeral de personaxe, non? Claro, é que moitos dos xogos de mundo aberto teñen problemas polo pescozo de botella, non? No que ti podes tomar todas as decisións que queiras, pero nun momento dado vas ter que pasar por aquí. En plan, ti eres Geralt de Rivia, mataches toda unha cidade. En plan, imagínate, non? De que vas todo tal e mataches toda unha cidade. Pero logo non va a ser un chungo, va a seguir sendo Geralt de Rivia nun momento dado da aventura. Eu creo que ese é o problema moitas veces de entender os mundos abertos como que non son realmente, o sea, as mecánicas son limitadas nese sentido, ou por lo menos a mecánica narrativa. E acaba pasando eu creo que é un problema de guión, un problema de como se concibe o guión, non tanto de que sean limitacións das narracións, senón que pretenden contar historias que non cadran coas ferramentas que tes de programación. Tamén, sí. Pode ser, sí. É que de feito que é o que fan no mundo aberto, darche liberdade para todo, menos para non cumprir cos pasos da viaxe do heroe, non? Sí. Tes que pasar por certos momentos, certas cidades, certos encontros con protagonistas que van exemplificando, pois, o obxecto recobrado, ou a tentación de fuxir, este tipo de cousas, non? E ademais, por desgraza, creo, non? En moitos dos xogos así que nos plantean este tipo de cuestións, é super burda a mecánica para que non te salgas do camiño, non? En plan de... Por exemplo, en GTA as estrelas de policía é diferente, non? Pero GTA as estrelas de policía nos Assassin's Creed que está claro como os policías, non? Nas cidades son super power up, en plan fúndente. En Geralt de Rivia pasaba algo parecido tamén, que os soldados normalmente nas cidades eran moi moi fortes.
En plan, podes facer o que queiras, pero mellor non o fagas, non? Probablemente moitas As veces estrelas no esquema de Campbell, non eso estou vendo, joder. Sí. Moitas veces pasa isto nos mundos abertos, non? De podes facer o que queiras, sí, pero non o fagas, porque estropeas o que queremos contarche. É un pouco absurdo, non? O tema, pero tamén hai xogos que o fan moi ben, outras cousas. Penso en Disco Elysium, por exemplo, o tema do que podes facer, non das decisións que tomas, evidentemente están levadas a outro extremo. Tamén un xogo moi distintos que estamos dos que mentamos agora, non? Que é importante iso, pero bueno, era por sacalo. Compañeira, Alba, tamén tiñas por aquí unha volta, non? Ata Tolkien, de novo. Haberá que falar das heroínas mulleres, Uh-huh. para darlle un pouco nas narices a Campbell tamén. Porque ademais en Tolkien eu considero que hai heroínas mulleres, aínda que hai moita controversia sobre se a literatura de Tolkien é machista ou non é machista. Eu aí non vou entrar, eu por exemplo sí que considero que Tolkien non é machista e que Robert Howard, destes parámetros actuais, é machista, porque o papel da muller en Robert Howard non é o mesmo que o das mulleres en Tolkien en xeral, e en particular o das protagonistas en Tolkien sí que considero que ten relevancia e que non é que un papel bastante feminista. En Robert Howard creo que pode haber algún caso. Eu sinalaría o mellor algún, pero todas son acompañantes de Conan, que se acaban deitando con Conan, e pouco máis. Entón, as heroínas da fantasía épica, que eu creo que todos nos facemos unha idea de cales poden ser, eu sinalaría dúas que serían Lúthien e Éowyn, non? Lúthien sabemos que é a dama elfa, a filla do rei Thingol e de Melian de Doriath, acordavos da cintura de Melian, non? E como as mulleres do seu rango non foi adestrada na arte da guerra, pero enfrontase a Sauron e a Morgoth para protexer o seu amado Beren, tal e como aparece narrado no Silmarillion. Para isto só utiliza o seu don natural para a maxia e o canto. A súa partida, iniciación e retorno ten que ver coa aparición do humano Beren na súa vida, como dixemos antes, e como a Thingol lle desagradaba a Beren e non o consideraba digno da súa filla, asignoulle a misión de recuperar un dos Silmarils da coroa de Morgoth, que eran estas pedras luminosas maravillosas. A chamada aventura comezaría cando Beren cae prisioneiro de Morgoth e Lúthien acode a salvalo coa axuda do sabuxo Juan, creo que se lee así. Logo acompáñao na súa aventura e transformados en morcego e lobo, ela en morcego e el en lobo, e chegaron ata o trono de Morgoth. Esta etapa sería a de iniciación na que se enfrontan ao principal enemigo e Lúthien quen o durme coa súa música e o seu poder e recuperan o Silmaril. Pero por avatares, un home lobo ataca a Beren e traga a pedra. E ao regreso a Doriath, Thingol permítelles que casen, pero como a misión de Beren aínda non rematara, temos outra aventura. Beren enfrontase ao home lobo e morre despois de matalo e quitarlle o Silmaril do ventre. Volvemos entón á partida, porque a raíz disto, Lúthien morre de pena e ante mandos, nas salas dos mortos, basicamente, canta a súa mala sorte, outra vez iniciación, e mandos conmóvense e devolveos á vida aos dous, dándolle a ela a mortalidade, de modo que outra vez hai o regreso á casa, con metamorfose persoal explícita incluída. Que non me gusta de Lúthien? Bueno, que fai todo por Beren. Se cadra aí podemoslle poñer así unha pega. Entón, É que non é tan protagonista, é que eu entendo o debate, porque é como a historia dela ou está a servizo do home. A ver, a cuestión é a seguinte, o que creo é que o que motiva a ela a facer o que fai é Beren, pero que realmente ela é a protagonista da historia. Xa, que ten a Porque xencia, Beren sí. non, o sea, Beren se non fora por ela termina mal, termina mal igual, pero quero decir que se non fora por ela termina para sempre, que xa non conseguiría culminar a misión para nada. Entón aí sí que creo que ten a súa parte de heroína. Que pasa? Que as motivacións de estou encadenada a ti e entón a partir de agora para onde vayas seguiré, non sei. Claro, desde a perspectiva actual, se lle damos un toque feminista igual, pois mira, Beren, vai tomar. Diría Anita Sarkeesian disto. Claro, non sei.
Non sei, pero bueno, a min é un personaxe que me gusta moito Lucien, porque iso, non dubida, enfróntanse, atopas un... É como ao revés, en vez de ser a dama que está atrapada no castelo, é ao revés, é o señoriño que está atrapado no castelo e vai a dama de alta alcurnia, de máis alcurnia que a el, salvalo. Entón, Juan, pois non sei, por esa parte, por esa reversión, pareceme moi interesante. a mí unha cousa que me parece moi interesante en xeral do Silmarillion, en contraste coas obras anteriores de Tolkien, é que de alguma maneira é como super subversiva con respecto aos esquemas do heroe, non? Porque pasan tantas cousas, hai tantos heroes e persoas metidos polo medio que de alguna maneira é como que as vidas épicas son nada, non? Son como partículas de pó nun tecido moi grande de historias que parecen nunca acabar e de alguma maneira ten como un punto depresivo, non? Fronte ao optimismo da épica tradicional é como nada importa tanto, non? Só hai unha loita moi grande entre fenómenos de luz e escuridade que ultrapasan todas as persoas e o que estamos vendo e o que viches en O Señor dos Anéis é simplemente unha pequenísima loita de iso, dunha guerra máis grande que nunca acabará, non? Joder. Eu non o acabo de ver así. Eu creo que o que sucede o Silmarillion simplemente prepara, tamén hai que ter en conta que Tolkien iso non o quixo publicar, iso publica o seu fillo, pero simplemente prepara ese universo conflictivo, ese universo problemático no que ata que non chega o home e ata que non chega a era do home non se acada a paz. E no momento en que chega o home e establece a súa era derrocando a Sauron, bueno, é a guerra definitiva. Eu creo que aí sí que é o final dos finais. Non concibo outro Silmarillion despois do retorno do rei. Non sei se me Pero non explico. imaginarías unha historia como O Señor dos Anéis contando que sei a caída de... Me acordo de como é a cidade esta. Bueno, cantando un dos episodios concretos do Silmarillion podería contarse unha triloxía épica. Pero visto Isto dende lonxe, quedan como pequenas historias apuntadas no, da a que O ver, Señor dos Anéis podería ser simplemente a última que se comentaba. sí, o que pasa é que, a ver, o Silmarillion ten o problema de que o Silmarillion non está narrado. Por iso é que Por eso. Tolkien non o quería publicar. Realmente o Silmarillion son notas, pero non está narrado, non hai nada narrado. Pero eso Pero dá unha ademais sensación distinta. hai unha interpretación un pouco como moralista, lóxica, que se extrae en xeral do conxunto da obra de Tolkien, que é que todas esas loitas que foron fantásticas noutrora, de alguma maneira seguen vivas na nosa época, non? E que os conflitos que atravesamos as problemáticas morais, este é unha visión típicamente moderna de que Tolkien facía parte, pois de alguma maneira non deixan de ser o conflicto entre ben e mal, non? E que nós tamén estamos a vivir pois un episodio épico máis deste confronto entre forzas. Así Sí, interpreto eu, vaya, as sí, sí, conclusións sí, de... sí. Sí, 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 sí. iso sí, o que pasa é que eu creo que iso, que no Señor dos Anéis xa é o definitivo. É que agora é o morte ou gloria. É un pouco así. Non é como das outras veces que, bueno, tes problemas por aquí, pero vas amañando polo outro lado, pois iso. En calquera caso, para min, a que é a heroína a miña favorita da obra de Tolkien é Owen. Non sei se meterme no maltrato que sofre esta figura na película de Peter Jackson, porque, bueno, Peter Jackson ten tendencia a establecer tríos amorosos que logo non sabe Crees? desenvolver Ti crees? Non sei, adecuadamente. Non sei. Neste caso eu creo que peor, neste caso creo que peor, porque para min polo menos foi peor. Sei que o caso do Hobbit é aberrante porque implica ademais a un personaxe que só aparece na película, pero a min esta figura sí que me parece que perde toda a épica e perde todo o tratamento que Tolkien lle dá na obra. A partida sería que ante a decadencia da súa casa, con Theoden, posuído por Saruman, Éowyn desexa ir á guerra para amosar valor e honra e a oportunidade preséntase cando coñece a Aragorn. A ver, na película dise ás claras que se namora del. Pero no libro xa non queda tan claro. No libro sí que é certo que hai esbozos de Tolkien explicando que igual xuntaba a Aragorn con Éowyn, pero esos son esbozos que quedaron niso.
Nos libros o que se explica é que Éowyn non ama a Aragorn en sí, senón a posición tan alta que el pode chegar a ocupar e a súa dinastía, basicamente. Entón, ela o que ama é o que Aragorn representa e o que pode chegar a representar, pero non tanto a persoa, que é un pouco o que creo que está exacerbadísimo na película, porque ademais ela no libro aparece representada como unha señora de Rohan que eu creo que se reprimiría moito de amosar certos sentimentos explícitos sobre unha persoa que acaba de coñecer. Podelle profesar admiración, podelle manifestar admiración, pero non ao nivel de adoración que aparece na película. Pero tendré que meter fichas, joder, se quere. A min pareceme que iso está moi mal traído, porque o que fai... Bueno, despois explico vos o que pasa na película. E aínda que durante as guerras do Anel Éowyn coida do seu pobo en Édoras e no Sagrario, Aragorn rexeita levala con el pola senda dos mortos, entón disfrázase de home e marcha coas tropas de Rohan para a batalla en Gondor e leva consigo a Merry e os dous destrúen o rei bruxo. E esta sería a iniciación, con compañeiro de aventura incluído, e o retorno implica para ela pasar polas casas de curación, coñecer a Faramir e casar e quedar con el. E no seu regreso prodúcese a metamorfose porque renuncia á gloria da guerra e destaca como curandeira. Que pasou no Señor dos Anéis e por que se degradou este personaxe? Porque, a ver, este personaxe é o momento máis feminista da película e da obra de Tolkien, que mata o rei bruxo. O rei mago de Angmar, pois mata o rei bruxo. Que sucede? Que despois de matar o rei bruxo no libro, pois queda ali medio moribunda, con Merry cerca, e despois xa véñenos, bueno, atopa o Merry iso. Pero na película o que se fixo é que o seu querido Aragorn, no que polo que parece sentir un amor e unha adoración inigualables, pois tena que salvar do orco porco. Sabedes cal é o orco porco, verdade? Todos tedes na cabeza agora mesmo o orco porco. E a ver, aí é onde queda o personaxe completamente deslucido, porque a ver, vamos a ver, acabaste de enfrentar o rei bruxo, que ademais, bueno, no libro xa di que cun único toque de espada que lle corta a cabeza ao Nazgûl, que non se separa do rei en ningún momento. O rei tampouco chega a saber quen é ela, pero bueno, como sucede na película, que sí que se despiden, a min eso tampouco me parece mal, pero sí que me parece moi mal que ao final ela estea aí como intentando facerlle fronte ao orco e que teña que vir a Aragón aí salvala, porque claro, como non vai ser a damisela en apuros. E non, Éowyn non é a damisela en apuros. Entón, a min pareceme que o personaxe queda moi deslucido na película. Aparte que a película comeuse a parte na que se enamora de Faramir, que tamén é moi bonita, e que é unha pastelosidade que me gusta moito a min. Entón, a min todo isto pareceme moi mal. Todo parece un pouco cruzada persoal, Alba. Non sei se me atrevo a contraargumentar porque te vas a enfadar. Non vou entrar nese. Non queiras, Pero nada, eu pola miña parte rematei. Esa é a miña opinión e facía... necesitaba expresala. Correcto. Pois, en canto a heroínas, como comentas, a parte de fantasía, eu tamén destacaría o que é Ciri, non? No que é nas novelas de Geralt de Rivia. Así como... Bueno, non sei se máis que heroína, unha especie de monstro tamén, non? Non sei. Ten aí su certo punto, non? Creo. A ver, entre heroína e antiheroína. Efectivamente. Bueno, logo nos videoxogos xa sí que é máis claramente unha heroína. E que de feito eu argumentaría que Ciri é a única heroína de todo The Witcher, porque é quen pasa polo traxecto de Campbell, non? É quen é probado, quen intenta, quen fuxe ao comezo, non encontra o camiño, despois pasa a ser adestrada para o seu posto de heroe, é tentada pola súa natureza, pois daría o dicía monstruosa, non? Entón sí que penso que sí que podría ser. E isto vese ben nos videoxogos de The Witcher, no terceiro que pode manexala, e como que parece darse a entender que sería posible que un The Witcher 4 fose directamente protagonizado por ela, non? De feito, pareceríame xeñal porque parece unha personaxe moi interesante, a verdade. De feito, do que son as novelas e dos videoxogos pareceme, é a miña opinión, para min é unha das personaxes máis interesantes do que é da
da serie de Geralt de Rivia. Non No, é sei que vos. dende a perspectiva da estrutura está claro que a protagonista é, o sea, en termos de pura narratoloxía, a tal cual. protagonista é Ciri, Sí, sí, porque o efectivamente. primeiro libro, ademais de Geralt de Rivia, eran un serie de relatos, Sí. onde non había un arco claro de personaxe, e en canto se volve serial, Sí, Xira xa volvese serial porque temporal. aparece Ciri como personaxe e pasanlle Efectivamente. cousas, non? Sí, pero eu, por exemplo, estou un pouco en disonancia con Pablo. Eu sí que creo que, efectivamente, gracias a Ciri, que Ciri arrastra o resto de personaxes a que sí que pasen pola viaxe de Campbell. Bueno, Pode Alba, ser, sí. era unha hot take como para intentar aí. Non vou morrer neste outeiro, prometo. Polo que sexa, Geralt de No, Rivia na saga Geralt de Rivia é secundario. No, a ver, pero é certo, pero como é ela que fai a viaxe, o resto acaban facendo esa viaxe tamén, Sí, entón, ao final é como que os vai arrastrando. Entón, que Pablo ten razón, pero tamén sucede iso, quero decir, é algo que acabo de pensar agora, tampouco me parei a reflexionar, ni non tiña preparado. Acepto a puñalada, Alba, de corazón. E logo estive pensando que nos videoxogos tampouco hai moitas heroínas, non? Bueno, aparte de por ser un sector un pouco de Big Dick Energy, non? Pero estaría, bueno, Lara Croft, non? Como así, non sei se chamarlle heroína, pero Sí, claro, como que non? Sí, home, Ah, sí, sí, claro, é un Son claramente exemplo heroínas. perfecto. logo nos últimos videoxogos xa hai heroínas como pode ser Ellie, non? En The Last of Us, pode ser tamén o feito de como se chama? A de Horizon Zero Dawn, Aloy. Aloy, etcétera, non? Un pouco todo. A ver, todo ese aquí rollo. eu creo que, a ver, non quero decir, discrepo no sentido estrito de que non había antes, es que eu creo que si houbo heroínas nos videoxogos, o que pasa que evidentemente había máis homes, eso por supostísimo, o sea, Sí, innegablemente. a ver, videoxogos con mulleres en protagonistas, de feito Pero Metroid, creo que unha muller. Metroid, non, pero protagonista Samus, por principal. exemplo, sí que era casi unha sorpresa, non? Ou buscaban ese acto sorpresivo, parecía, non, no momento. Non sei, eu creo que se foi equilibrando por sorte, nos últimos anos é vistosísimo iso. O que pasa a mí sempre me preocupa, máis aló de que sexan ou non mulleres as que protagonizan, ás veces é a visión que os videoxogos aportan das mulleres. Non só heroínas ou non, senón que mesmo pode ser unha heroína hiper ultra sexualizada, sabes? A mí iso sí que vexo, sí que me preocupa máis no tema presente do medio. Pero o que dicías ti, é un sector bastante big dick energy en moitos aspectos, non? Entón, supoño que son procesos que van evolucionando aos poucos, pero está un pouco parado, é un pouco paradinho. Sí, logo fora dos videoxogos, o sea, non quero no cinema tal de ciencia ficción sobre todo, sí que hai unhas cantas mulleres así destacables como poden ser Sarah Connor no que é na saga de Terminator, non? Que, bueno, sobre todo na dúas creo que onde máis fai este papel, non? Logo Cara Trace en Battlestar Galactica, que sí que creo que sobre todo ao final da serie sí que comeza a asumir este papel. E mesmamente, eu creo que tamén, o sea, como bastante claro, como a princesa Leia en Star Wars, aínda que ao principio sexa como interés romántico de Luke, sí que comeza a ter máis peso como unha heroína, non? Especialmente nas novas, non? Nas En que se novas, converte, non sei se é a general ou non sei que cargo ocupa, pero vaya, Sí. Sí. top. No, mira. Falabas de Sarah Connor, perdón, o de Sarah Connor é máis un exemplo paradigmático porque rescatada no primeiro é a típica princesa que hai que rescatar Sí, na efectivamente. primeira película para ser logo unha guerreira na segunda, non? Por así decirlo, a típica evolución. Non vou decir que seas habitual, pero sí que moitas veces se ve este cambio, non? De convertir esa de facilidade. asumir que curiosamente sempre asumen rasgos masculinos as heroínas. Outra banda. Esa é que ni sequera, mira, pareceme significativo que se mencionen como exemplos tanto Sarah Connor como Cara Trace de Battlestar como a princesa Leia, porque penso que as pensamos como heroínas porque miramos cara atrás e buscamos referentes de personaxes femininos ou personaxes femininos con axencia e fortes, pero ningunha das tres son as que teñen o arco do heroe nas súas respectivas historias. Ningunha das tres, as tres son personaxes secundarios que teñen máis ou menos axencia, pero en ningún caso son as protagonistas das súas historias. Só que, claro, como temos unha
un déficit deste tipo de personaxes cando buscamos cara atrás para buscalos, pois o máis parecido a unha heroína con arco de heroe de Campbell son estas, pero que ningunha os cumple. Non son as que teñen a saída ao mundo, a obtención do obxeto máxico, a volta que a redime. A ver, estou pensando que de ciencia ficción como heroína a Teniente Ripley eu creo que aí sí que é protagonista, non? Sí, Se falamos dunha muller protagonista daquelas épocas, eu creo que é vamos, a máis icónica, non? Sí, pero ela non é, pero non hai viaxe de Campbell con Ripley, non? No. O sea, que hai esta cousa. A primeira película non. Eu penso que aí non. ten razón Rodicio que a pesar de que o protagonismo feminino vai aumentando nos últimos anos, é moito máis difícil atopar a viaxe do heroe completa. Aí estou de acordo. Feita por unha muller. Está o exemplo das últimas Star Wars tamén, en que a protagonista agora sí é unha muller e atravesa todos os pasos. Mas penso que de alguma maneira a industria cinematográfica, especialmente como adoita ser moi conservadora nas súas apostas, folle máis doado, pois, colocar algún protagonismo, dar algún papel máis ou menos central ás mulleres, pensemos en Viúva Negra, por exemplo, máis colocala no centro absoluto, que é o cabo, o que é a viaxe do heroe, foi, aínda é, bastante máis infrecuente. Sí. Eu coincido completamente. E vou falar eu tamén, non? Falamos do prototípicos, arquetipos tal. Aquí hai un nome propio normal que sempre saco un pouco a relucir, Brandon Sanderson. Brandon, que ademais de escritor é tamén profesor de literatura, non? E traballou bastante o tema de Campbell, ou dixo varias cousas interesantes, non? En xeral, no mundo moderno a fantasía, así escrito, dice que Sanderson intenta fuxir bastante ou intenta evitar o tema da viaxe do heroe, non? Ou polo menos limitalo. É que ele explicou, no? El di que a viaxe do heroe non ten por que ser unha viaxe física, que eu lin cousas dele, o sea, cousas teóricas del. Sí. Que non ten que ser unha viaxe física, que ten que ser unha viaxe, non sei se chamarlle espiritual ou, pero basicamente naturez. Sí, el por exemplo, cando fala da viaxe do heroe, normalmente contrapón o que a xente entende por cliché e a xente que entende por arquetipo. Non, en plan, que un cliché non é un arquetipo non é un cliché, non? O sea, non por utilizar o tema de Campbell vai ser algo malo, non? Ou polo menos xa de entrada é algo malo. É algo do que falábamos ao principio, non? Realmente, isto todo, non? El, por exemplo, diso, non? A súa novela, por exemplo, a primeira novela que publicada, que foi Elantris, non? Hai ves aspectos de Campbell, non? Podríamos dicir. El creo que hasta chegou a falar de síndrome de Campbell, non? De que a literatura custalle moito arrincar deste de historias de mozos, heroes que empezan unha misión misteriosa, buscan poder, alcanzan a maioría de edad, superan dificultades, etc. Todo o que viñemos falando, non? El fala diso como síndrome de Campbell. Pero non brutalmente negativo, senón que di que é normal que iso ocorra, que mesmo nos seus libros pode haber esta especie de síndrome, pero que non está mal utilizar X símbolos, non? Que é natural utilizar como utilizamos X palabras, como utilizamos X formas, pero é lo que si vexo que el acaba por non fuxir, senón que acepta estes arquetipos, colle un par para cada personaxe, non? En plan, colle o que lle compensa. E limita algunhas seccións da viaxe do Campbell. Por exemplo, hai un personaxe, un truquiño que utiliza el moito, é que non hai viaxe física, que o que dicía Alba. Hai unha viaxe interior moi potente, ademais, os seus, por exemplo, no Camiño dos Reis, o Arquivo das Tormentas e a saga, el utiliza un truquiño de que a maioría dos seus heroes están bastante desfeitos, non? Son ter problemas mentais, moitos deles, un con depresión, outro arrastra, o sea, teñen doenzas a maioría. Algún xa está, non é o típico heroe, vamos dicilo así, non? Ou polo menos non tal. Inda que algún deles ainda non sexa heroe, se vai a convertir el, que non quero tampouco facer moito spoiler. Pero vamos dicir que hai un tipo que é o que máis tiría o camiño do heroe, non? Como tal, en plan, é un tipo que non ten nada nese momento dado e acaba sendo un gran heroe. Está limitado, por exemplo, que a súa viaxe ocorre nun mesmo sitio sempre. Está moi limitada no espazo. En plan, limita tanto de que non sae dun sitio moi concreto durante toda a aventura. E pareceume, o que dicíamos antes, interesante utilizar eses recursos ou atopar os teus propios recursos, a tua propia forma de contar a historia para evitar a Campbell, pero de algún xeito realmente seguir creando heroes, non? E por suposto, unha das cousas que sí que fai Sanderson moi ben é o tema de que hai moitísimas heroínas nos seus libros, moitísimas. O sea, as mulleres normalmente, mesmo
no Arquivo das Tormentas concretamente, as mulleres teñen un papel fundamental, non? Teñen X habilidades que os homes non posúen ou máis ben non aprenden. máis ben. Concretamente creo, non, por poñer un exemplo, é que as mulleres no arquivo, bueno, neste planeta no que está ambientado o Arquivo das Tormentas, o Camino dos Reis, as mulleres poden escribir e ler. En plan, os homes non teñen iso. Entón son herdeiras elas da historia. Isto evidentemente eu creo que se podría entablar de algún xeito coa roda do tempo, non? Onde as mulleres tamén teñen bueno, teñen poderes, non? E os homes, en teoría, non. Vamos a dicilo así. Pero ela fai este tipo de cousas, non? Sanderson. De crear, sobre todo, o que lle vexo, o que máis aplicou neste libro, sobre todo, é que pode haber varios tipos de heroe. Pode haber o heroe que non é heroe e mañá o é. Está o que foi un heroe e agora está brutalmente traumado polo que tivo que facer, non? Por salvar ou por converterse nun heroe para algúns, nun monstro para outros. Hai diferentes perfis, non? Pero ao longo prazo todos vanse converter nuns heroes, pero sobre todo arrastran moitas secuelas psicolóxicas, en plan, moitos deles, non? Ou mesmo, por exemplo, hai algo que me interesa moito nel, non? É plantar hai un protagonista autista, pero nun mundo onde estas enfermidades non se coñecen. En plan, saben curar feridas, pero non saben, fan moita referencia a isto, non? Hai un personaxe en concreto que ten depresión, e ti ves claramente que o tipo ten depresión, non? Entón non é capaz, non? Como el di, non podo ser o heroe que a xente quere que sexa, tal, é moi interesante como Sanderson traballa moito, e aí onde dice Alba, creo, repito, o tema da viaxe interna, non? De que é máis unha superación propia que un heroe para o resto, non? É como dicir, non podo ser un heroe se antes non o son para mí, non? En plan, e hai un pouco aí de literatura. É interesante, o Arquivo das Tormentas, eu recomendo. É que, en xeral, eu penso que os autores novos de fantasía son como moi autoconscientes ou teñen moita consciencia disto, porque falábamos antes dos arquetípicos, heroes arquetípicos do viaxe do heroe, e os que podemos considerar como dous pais fundadores da fantasía épica, que son Howard e Tolkien, poden ter moitas cousas que non comparten, tanto temáticas, de ton, de moitas cousas, pero si comparten un montón a estrutura, non? A estrutura da viaxe do heroe. E eu penso que moitos dos autores da nova fantasía, falamos de Sanderson, podemos mencionar a Abercrombie, podemos incluso mencionar a Martin aquí, construen a súa figura autorial un pouco a contracorrente, non? Sobre a idea de que fan algo distinto ao que facía Tolkien ou Howard, ou exploran novos terreos. Hai un pouco de publicidade nesta idea, porque lógicamente todos eles teñen antecedentes distintos, antecedentes de Tolkien e Howard, pero todos teñen antecedentes, pero sí que creo que hai un pouco de renovación por vías temáticas. Falabas algunhas destas das que fai Sanderson, colocando, por exemplo, a problemática dos problemas mentais nos personaxes, ou unha aproximación un pouco máis de sci-fi na maxia, ou Abercrombie que coloca un pouco como a súa marca persoal, unha descripción máis núa da violencia, como un entorno moito máis agresivo onde se colocan os seus personaxes. Pero penso que en xeral, en realidade, fan estas novas apostas temáticas, pero non vexo moito risco a nivel de estructura. Penso, por exemplo, en Abercrombie, que xa digo, véndese un pouco como un pouco a dark, a fantasy, como que os personaxes son máis complexos, son máis oscuros, pero se pensas un pouco dende fora nos personaxes, case todos siguen máis ou menos a viaxe do heroe, pim pam pum, moi pouco, basicamente, e todo este xógase moito cotón e con elementos temáticos, pero non tantos estructurais, case sempre podes seguir o esquema. É camuflaxe, non? Ao final, perdón, é simplemente iso, non? Sí, eu creo que hai un pouco xogar non vai ser exactamente igual, pero se o miras é un pouco igual. Perdón, Pablo. Así falando de todo isto, pois de subversión, digamos, da viaxe do heroe, quero traer un exemplo que precisamente non fai maquillaxe, porque o protagonista é tan estereotípico que é só o estereotipo, non ten prácticamente máis nada, mais a viaxe do heroe acaba non sendo o que parece. É unha novela que se chama Igor Nebli, de Miquel de Palol, un autor catalán, e eu penso que é a miña novela favorita con diferenza deste tipo de temas. Contovos así un pouquichiño do argumento rapidamente, porque para entender ben o que propón hai que ter así como un pouco de contexto. A cousa é que mestura por unha banda un universo que é o noso,
mais que pasou tanto tempo como que o tempo bucleou, digamos. Volve ser unha especie de idade media, pero con tecnoloxía propia dos anos 80, o universo, a sociedade política está rexida por unha especie de sistema de loterías, non? Como na lotería de Babilonia de Borges, en que cada día, pois, a ti tócache ser o que che toca, pode ser rei ou pode ser mendigo. A cousa é que esta lotería é descoñecida pola poboación. Non saben se o que fan no seu día a día é porque lles tocou ou é pola súa vida, realmente. A historia trata dun heroe adestrado nunha academia de heroes cuxa tarefa é resolver unha serie de laberintos que hai polo mundo. E hai como unha serie de intereses xeopolíticos escuros en que estas persoas resolvan os labirintos e se convirtan en grandes heroes nacionais que nunca chega a estar de todo clara, mas o interesante é a tensión constante de ata que punto está facendo isto porque é o escollido, porque é un grande heroe ou porque tal vez haxa pois iso, un sorteo que fixo que lle tocase. E o tropo que introduce, que penso que tamén é bastante característico da nosa época, é a do heroe que fracasa na súa tarefa, que non chega a completar o ciclo. Efectivamente, el é capaz de resolver o labirinto, mas cando sae del, pois decátase que efectivamente todo é un xogo escuro de intereses, rexido polas leis do azar, e decide rebelarse. E o que lle acontece despois é terrible. Non vou facer spoiler, pero é unha novela absolutamente diferente a calquera outra cousa que lese. En xeral, Miquel de Palol é un autor moi pouco lido, pero grandísimo, de verdade. E nada, non podo facer máis que recomendala como un exemplo brillante de subversión dos tropos de que vimos falando. Que guapo. Que guapo. Joder, que, claro, é un pouco o problema de facer a novela fantástica sempre co monomito en mente é que se perden moitos matices que poderían vir doutros xéneros ou doutras posibles esquemas de historias, non? Como penso, por exemplo, nalgúns autores que intentan facer eso, pois un pouco na liña quizás do que comentas, igual colocar unha hipótese dun período histórico e colocar unha historia nese momento de ton fantástico, non? Podría estar máis centrado nos matices, nas multicausas, dar a lugar a arcos que son menos satisfactorios que o do arco do heroe, pero interesantes por outras razóns. Penso que aquí hai moito que ver con iso, en que os dous fundadores do que consideramos hoxe fantasía épica miraron sobre todo para o fantástico oral ou para a narración mitolóxica, por ese camiño perderonse moitas posibilidades que poderían vir doutros xéneros. No fondo penso que esta é a crítica que se fai moitas veces a que dá a sensación de que todos os autores fantásticos son epígonos de Tolkien e poderían estar escribindo máis cousas ou outras cousas, non? Non sei, esa última afirmación é como super controvertida. Porque, a ver, eu considero que Tolkien, a ver, estará aí, sempre será o noso gran referente, o meu de primeiras, pero eu creo que hai autores que superaron a Tolkien, O sea, pero non é superaron. Non falo de superar, non falo de correr máis rápido a mesma carreira, senón de facer outro deporte completamente. Eu, sí, entendo o que dis, pero eu creo que eu, por exemplo, Steven Erikson, Malaz, que xa é o libro dos caídos, e os caídos quere dicir os caídos, non os victoriosos. O sea, eu creo que sí, que hai outras... Pero xogan outro deporte, non? É o que di Rodicio, non? Quero decir, eu non sei, creo que Tolkien gañou, non de gañar ou perder, non, pero sí que o vexo como, non sei, non vexo que existe unha historia de fantasía mellor que o Señor dos Anéis. Pode ser contada de outras maneiras, que a mí me gustan máis ou aventuras que me molan e tal, pero recoñezo que me parece super definitiva en certos puntos de que sempre parece que está aí, non? É a referencia, buscámola e todo. Pero é un dos clásicos, e despois para o dos clásicos pasa unha cousa, constitúense con tempo. Entón, seguramente, pois ao mellor no tempo que estamos vivindo nós, a xente que veña despois dirá, pois mira, tiñan esta obra clásica, se calhar non se acordan de Tolkien, ou non sei se me entendedes por onde vou, non? Ao mellor agora algunhas das obras que estamos vendo son o xermolo dunha obra que vai ser clásica e acabaremos vendo a Robert E. Howard e a Tolkien moi atrás.
Eu creo que pode pasar así, pero entendo o que dicides, pero eu creo que agora, pois eso, a parte tamén hai que, bueno, entran en xogo videoxogos, Sí, eh, sí, non. é que entran en xogo o mellor, pois iso, non se ampliamos as miras, o mellor xa está superado e non nos estamos dando conta, pero mellor pasan uns anos e dicimos, é que mira, O mítico señor que está obsesionado con que nada superou a Shakespeare e que son todos os pringados os que viñeron despois. Sí. Claro. Ese Claro, señor ten razón. Ese señor está aquí, ese señor está aquí. Ese señor son eu. Pablo Pesano. Non, que lle joden a Shakespeare. Fuck Shakespeare. no, a ver, seguramente estexan reformulacións, pero eu creo que, bueno, é que é iso, entre o avance tecnolóxico, en fin, é que as estruturas, por exemplo, dos videoxogos, bueno, é que pode cambiar moito. Ou non, pero eu creo que sí que pode cambiar moito e pode haber outros patróns. A ver, pues que vayan saindo esas novelas, Sí, eso es. A ver, é que non sei se seguir, Chali. Temos tempo ou queres que ir finalizando? De momento teño, como digo eu, sempre hai algo de tempo, non? Para meter algo máis, non? Eu sei que hoxe, vamos dicilo así claramente, non? Para que alguén nos está escuitando ali neste baleiro, había moita cousa da que falar hoxe, Sí, entón... moita. O sea, vexo, o sea, a xente non o sabe, pero nós temos unha especie de guión extrasensorial, non? Que está conectado coas nosas mentes. Eu sei que aquí hai moita cousa realmente da que falar, entón o que vos digades, o sea, non me gusta que ninguén quede sen contar algo do que quere falar, entón por min contade algo exactamente, Eu sabes? quería falar de Rincewind en Mundo Disco, ou que, bueno, que como un antiheroe que tamén é heroe, non? En moitas ocasións nas novelas, entón xoga bastante Terry Pratchett con esa dualidade. Tamén está outro personaxe Mundo Disco que é Vimes, que eu creo que é a personaxe máis con rasgos así do heroe. E logo hai unha novela que esta Rodicio estará de acordo, que se chama Dioses Menores, e é un protagonista principal que se chama Bruta, que eu creo que é o camiño do heroe basicamente porque é como o único seguidor dun deus, non? Sí, o de Bruta en xeral eu creo, por eso non creo que non saiu ata o de agora, que Pratchett non fai cousas moi interesantes a nivel estructural cos seus heróis, case todos máis ou menos van polo rego. Rincewind é interesante, pero non deixa de ser como facer o mesmo, pero ríndose de facer o mesmo, non? Pero o de Bruza sí que penso que é divertido porque dá un xiriño ao do mesianismo ou a idea do mesiánico, porque é como o personaxe elixido, pero elixido por defecto, porque literal non hai máis, é como só podes dir si o elixido porque eres o único crente que queda desta religión, entón xa non pode haber ningún máis, non? Sí, que a veces é moi curioso porque no cómic como que os deuses como que baseanse na cantidade de fies que teñen, non? En este caso é como o único fiel dese deus é el, non? Entón é como que o deus sobrevive grazas a el, non? Entón me parece bastante interesante. E xa que falas de mesianismo, home, no que é na ciencia ficción tamén hai moitísimas novelas e tamén películas que tratan o que é o heroe, o protagonista principal como un mesías, como ben pode ser Neo en Matrix, non? Ou o Duque Leto Atreides ou Muad'Dib, non? Como lle chaman os Fremen en Dune, non? Sí, que tamén de Matrix é das cousas que menos me gusta a historia mesiánica, porque penso que como que todo o tempo te está dicindo lo pillas, Sí, Jesús, tal cual. es como Jesús. É un pouco Eso, sobreactuado, realmente. Iso un pouco pero eso mata sobre explicación, non o concepto, non? De que pode ser Eso tedes que ver a última película. Non digo non máis. imos desvelar que eu ainda non a vi. Non podo, sei que Pablo ti máis si. Oye, Pablo, comentas aí algo un pouquiño do western, porque estou moi de acordo co que queres dicir. Porque podo ler a tua mente. Entón, con iso pechamos e despedimos. Así levamos un pouco o programa que é un terreo que aínda non tocamos. Eu penso que o western é un contexto moi bo para facer viaxes do heroe, non? Pois por todo o que ten de duro, por todo o que ten de conflictivo, non? É moi fácil que unha persoa pois atravese etapas moi tolas. Isto é particularmente claro no spaghetti western, non no western clásico, pois precisamente pola centralización que exerceu sobre a figura do heroe. As tramas non van tanto da propia sociedade
pois, do oeste americano, senón sobre unha persoa silandeira, triste de poucas palabras, que atravesa pois, iso, unha serie de fases arquetípicas. E o mellor exemplo que se me ocurría deste tipo de spaghetti western con Camiño do Heroe, curiosamente non é desa época, non é de Sergio Leone ou alguén polo estilo, senón de Gore Verbinski, é dicir, o director de Piratas do Caribe, que tamén é Viaxe do Heroe, por certo. No. Por Verbinski, gracias Pablo pola aclaración. Bueno, pero eu falo para unha audiencia moi plural, Alba, tes que entendelo. É Pois verdade. a cousa é que ten dous westerns moi bons, un é de Lone Ranger, é dicir, o llanero solitario, Vaino facer, creo que xa vais. falei aquí do llanero solitario, que é a puta hostia, pero tamén Rango, que é unha película protagonizada por un camaleón, Sí. bueno, en fin, todo con animais. É unha película moi interesante porque toca un tropo que aínda non saíu neste programa, pero que tamén é moi común, que é o do que é escollido, pero por erro, non? Non lle tocaba a él realmente, pero por calquera tipo de accidente, alguén se equivoca, e leva a él as probas e non a persoa que realmente pois sí que lle correspondería. É como esta persoa, pois normalmente sen moitas habilidades, sen moitos dons, consegue levar a cabo esa tarefa heroica. E isto é o que propón Rango, basicamente, e ten, para empezar, unha das mellores escenas de acción que vin nunca na vida, que é o combate entre este camaleón e unha serpe xigante de cascabel, cuxo cascabel é unha ametralladora, top, top acción ever, top todo. En fin, non sei, penso que iso, que o western é un terreno moi interesante, e que está tamén por explorar, non, neste sentido. Sabes por que Pois penso veña, que o western sí. é bo sitio Dime. para os heróis, ou só por apuntar? Porque está todo baleiro, tío. Porque non hai estado que poida ser problemático, case non hai persoas, como que permite establecer un sitio como onde todos os elementos son da historia e nada conflúe, entón permite explicar moi ben o arco e todo está como moi pechadiño e é moi satisfactorio e por eso dan vos viaxes do herói. Claro, é que a verdadeira viaxe do heroe realmente necesita espazo desértico, non? Porque Sí. é por onde fas a viaxe. A peregrinaxe, non? Por que un camiño de heroe ambientado no Camiño de Santiago? Para cando? Témolo posible? Os vixiantes do camiño contan como posible camiño de Está heroe? guapísimo. E cada cidade como literal un dos pasos de Campbell, un dos 17 pasos. Cada, non? Cuidado. Burgos ten que aparecer o elemento máxico porque toca, sabes? Ese é o seguinte especial baleiro en vez dunha cea de Nadal pode ser un Camiño de Santiago ficticio. Camiño de Santiago, está guapo. Bueno, quedan moitas cousiñas de verdade, xente, porque esta vez xa non é cuestión de que a xente nos recorde que nos faltan cousas. Esta xa é porque nós vemos aquí que faltan cousas, pero creo que algún día poderemos volver a abrir esta porta, que sempre é posible. Vou de preguntar abertamente só a unha chega final de cal é o noso heroe ou heroína favorito. Así que simplemente a pregunta, non tedes que justificar, pero se queredes estades a tempo. Alba, un favorito aparte de Conan, non vale que decir Conan. Para mí é Rina de Rina e Gaudi ou Slayers. Que boa, tío. Pois para mí a miña heroína favorita é Rina. Rodicio? Non é o meu heroe favorito, pero sí que penso que o mellor camiño do heroe é Napoleón. Napoleón ten un camiño de heroe guapísimo. Saiu de Córcega, conquistou todo e ao final acabou outra vez nunha illa no medio do Mediterráneo para palmar. Un camiño de heroe moi limpo. Pablo Pesado, doutor. Igual estás muteado, pode ser algo moi probable. Perdoade, estaba moi tenso decidindo pasa cal ia ser a miña chega. Non, que dicía que xa mencionei realmente varios heróis que poderían ser os meus favoritos, pois Percival de Catien de Toas ou, por exemplo, o Igor Nebli tamén de Palol, pareceme moi guai. Darío? O meu é Spider Jerusalem, que é o protagonista do cómic Transmetropolitan. E sempre, curiosamente, creo lembrar que estaba nuns rankings de os 100 mellores heróis tamén, pero
é un personaxe moi curioso e a min a verdade é que flipan, ou seja, de todos os personaxes que lín e que vin nunha película pareceme dos mellores que vin, a verdade, así que recomendo encarecidamente tanto que o cómic como o personaxe, que non sei como é que aínda non se fixo ninguna serie sobre este cómic e seguramente estou seguro de que no futuro próximo vai se facer seguro. Hai rankings de todo, rankings de dos mellores. Sí. Non hai ninguén que ame máis un ranking que Darío, Con Dios, home, eso por suposto. Pois eu non sei, Brian, da vida de Brian conta como o noso héroe favorito. Pode ser, non? A mí parece Jesucristo tamén, claro, sí. Jesucristo, non? É o modelo de Campbell puro. Modelo de Campbell puro. Vou dicir a Brian, que sempre foi un tipo perdido no noso espazo-tempo. Pois nada, xente, vémonos para a seguinte. Non sei de que falaremos, pero seguramente toque ciencia ficción, algunha caralliña deste estilo. Así que aquí queda o noso pronóstico. Biquiños apertas e vémonos máis pronto que tarde. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter. Non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio